As cabras, Rocío, un animal que está tan presente na nosa cultura e que a mellor non sabemos todo que temos que saber delas. Moitas veces comparamos aquí con Xiana as imaxes, non, para que pensen vostedes tamén na casa, se son de inteligencia artificial, son de verdade. Eu casi que faría a mesma pregunta con esta que imos ver agora, porque a verdade, Xiana, é que a capacidade trepadora das cabras e a súa astucia non deixa de sorprendernos en imaxes como esta, non? Efectivamente, Rocío, isto non é inteligencia artificial, isto aconteceu en Mallorca e é un precioso macho cabrío que nin Bernardo é quen de trepar dese xeito de gabear. Lembremos, porque Bernardo é traileiro, tamén tira ao monte. As cabras teñen esta adaptabilidade a subir a terrenos moi rochosos, de feito son os únicos ruminantes do mundo que son quen de gabear polas árbores, pero tamén son quen de comer prácticamente de todo. Así que aí temos a esta cabra na Mallorca. Claro, pero esta cabra, ademais, que se encarama, parece un vehículo, non? É dicir, é capaz de ver, bueno, de que posibilidade teño para izarme máis fácil, non? Efectivamente, gústame que digas que semella un vehículo, porque que teña esa capacidade de chegar a comer eses matorrais aí altos, ven prácticamente polas súas patas e os seus pezuños, que teñen unhas almofadas que fan deslizante. Grazas, eso, efectivamente. Non escorregan, antidescorregamentos, como se lle puxeramos cadeas aos nosos neumáticos do vehículo. Pero tamén teñen esa parte máis queratinizada das súas unllas que fan unha tracción e un agarre de 4x4. Son como a vehículos 4x4 que se agarran. Como o neumático caro que che venden no taller, igual. Veñimos a ver máis imaxes de cabras que seguro que os deixan abraiados. Anda, aquí que temos unha cabra que se desmaya, Xiana. Unha cabra... Isto non será inteligencia artificial. Tampouco é, Rocío, inteligencia artificial, é o estrés. Afectando, neste caso, a esta cabra que lles chaman cabras desmaiantes ou desmaiadas do Tennessee, en Estados Unidos. Non é unha especie, nin unha variedade de cabra particular. Son cabras que teñen unha herdanza xenética, un desorde xenético que se chama miotonia. E o que lles fai é que se lles agarrotan os músculos cando teñen estrés ou cando levan un susto. Como se lle agarrotan, sabes, se che colleu un xemelgo algunha vez na perna. Sí, que te queda... E non o podes mover. Pois a estas cabras pásalle en todo o corpo. Entón quedan quietiñas, non poden moverse e caen ao chan. E poden estar así ata 20 segundos quietiñas, non lles doe. Por certo, non sufrades que non lles doe. Que curiosa, pois, esta é a explicación desta imaxe. E logo temos agora unhas cabras aquí as que imos ver, porque non sei se escoitar, berrando. Escoitas. Madre mía, están un pouco soliviantadas, non? Desde logo, o das cabras berrando, beando, é algo moi semellante aos humanos. Isto é unha cousa semellante ao que escoita Carmen cando chega Manel con fame a casa. Carmen, quero comer. Pois, efectivamente, non é que falen como a nós, pero sí que teñen unha modulación, un timbre, e son quen de berrar de xeito moi diferente segundo individuo. E van aprendendo co tempo, Rocío, e van aprendendo dos colegas. Entón, por exemplo, as cabras, digamos, da Coruña falarían coruño, realmente. E as cabras do sur falarían mellor co S da costa. E é unha pasada, porque teñen esa capacidade de aprendizaxe local. Que maravilla, que maravilla. Claro, por todo isto que nos explica Xiana, agora entenderán que se botamos a man o refraneiro popular, claro, cando, por exemplo, escoitamos eses ditos como eres máis listo cunha cabra, claro, que son moi listas, non? Temos por aquí tamén estar como unha cabra, claro, e que, a ver, todo se explica, non? Todo se explica, efectivamente, son animais moi intelixentes, aínda que ás veces non semellan tanto, quizáis por esa cara que colocan, pero fixeron uns estudos comparando ovellas, alpacas e cabras, e viron que as cabras eran quen de memorizar perfectamente a nivel espacial onde agochaban a comida, Rocío. Así que perfectamente podemos dicir, en vez dunha guililla, podemos dicir claro, é que todo cadra, non? Será a cabra tira ao monte, se acabamos de ver, estar como unha cabra, ou ser máis listo cunha cabra. Efectivamente, e de estar como unha cabra tamén ten o seu apoio na bioloxía deste fascinante animal do que temos 30 especies no mundo e máis de 200
variedades. Dis que o cabreiro non é quen de gardar a cabra que tira ao monte, xustamente por esa capacidade que teñen de chegar aos lugares máis altos, máis inhóspitos, e ese comportamento caótico a xente da casa seguro viu. O cabritiño, despois de mamar na nai, deixa de mamar e comeza a pular. E semella que está medio tolo. E por eso se di tamén que é estar como unha cabra. Despois tamén no Antigo Testamento, Rocío, falaban que o demo era máis como unha cabra e os cristianos éramos máis como as ovellas, porque as cabras tenden a ter ese comportamento errático como Morandeira e eu cando saímos o venres de Fernanda. Que maravilla, e logo, que fascinante o mundo das cabras. Sí. Imos a ver outras curiosidades, porque claro, deixoume tola unha que amosa, non, esa inteligencia, como que son quen de recoñecer a persoas concretas. Efectivamente, Rocío, ti tes cans? Non. Pero alguén da túa familia? Sí, tivemos. Tive un pato de pequena. Un patiño? Sí, desto xa falaremos outro día. Si cans non, contame, Xiana. Vale, pero sí que sabes que o can, cando quere comida de ti, que fai? Te mira así con olliños, non, de quero. E fai algo, porque el sabe perfectamente que cando mira para nós imos lle dar algo, pois as cabras, que é unha cousa abraiante, fan algo así tamén. Dios. Fixeron un experimento con 34 cabras, agocharon comida, e cando as cabras vían que esa comida estaba agochada, non a atopo, ollaban para o investigador. E ollaban directamente, e isto é unha cousa que pode semellar sinxela entre nós, que usamos as miradas para moitas cousas, para ligar unha delas, pero entre os animais é algo apaixoante. Saben que se miraban o investigador e ter máis para papar. Claro, sabían quen lles iba a solucionar o problema. Increíble, E increíble. logo, as cabras son sociables, Xiana? Muitirmo, son Sí. increíblemente sociais, de feito, por eso temos que tentar telas xuntiñas, terlle un par de amigos ou dous para que poidan interactuar con outros animais da súa E especie. teñen mellores amigos. Efectivamente, é que desenvolven esa especie de amizade entre elas segundo as cabras coa que se criaron. E de feito, de novo, investigaron na Inglaterra, fixeron como diferentes grupos de cabras e despois foron vendo esa maior apaixoamento entre os seus amigos, pero tamén viron que os diferentes grupos de cabras desenvolvían especies diferentes de vocalizacións. Así, o dos acentos, Exacto, pero un acento a un nivel, Rocío, a un nivel pandilleo. Así, Efectivamente, a nivel panda. Bueno, que eso pasa, porque entre amigos ao final hai como unha linguaxe concreta, non? Pois nas cabras sucede o mismo, pero tamén o usan moito, teñen unha xerarquía moi marcada, e usan eses cornos tamén, ás veces, para marcala. Entón, se che dan cos cornos, eso que ás veces podemos ver as cabuxas pelexando cos cornos, están realmente marcando esa socialización que é tan importante para sobreviver no mundo inhóspito no que están. Claro, no mundo inhóspito, non? Nesas montañas, moitas veces, Xiana, que vemos como escalan paredes verticais de rocha, non? É incrivelmente sorprendente, son as escaladoras extremas da natureza, e que ás veces semella que están indo nunha parede vertical e que están indo, desafían as leis da física. E unha cousa moi chula, moi interesante é seus ollos. Témonos que fixar nas súas pupilas, que son horizontais e rectangulares, e iso as axuda a ver por todos os lados. Antes facíamos unha analoxía cun coche. Unha cabra é como se vas nunha moto e tes retrovisores. Poden ver para diante, pero tamén para atrás sen moverse. E cando baixan a cabeza, as súas pupilas se manteñen nesta posición, como as brúxulas dos barcos. Que pasada.